Gracias, señora Burgo. Seguimos co debate da sección 12, Consellería de Traballo e Benestar. Para a defensa das emendas do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra o señor Aymerich Cano. Gracias, señor presidenta, señorías, señora conselleira. Xa foi dito ao longo deste día que, de acordo coa propaganda oficial, estes orzamentos son uns orzamentos austeros, realistas, solidarios e sociais. Ben, creo que a realidade non resiste o mínimo contraste, esta propaganda, non resiste o mínimo contraste coa realidade, e temos unha realidade en Galiza marcada por 70.000 empregos destruídos desde que o señor Feijóo e a señora Beatriz Mato chegaron ao goberno, 231.000 parados e, por certo, no pasado mes, no mes de novembro, de acordo cos dados do paro rexistrado, 1 de cada 3 novos parados no conxunto do Estado foi galego. Non me extraña que a señora Mato non atenda este ano outras cousas. O desemprego parece que non é da súa competencia. Nin o desemprego, nin a pobreza. En Galiza temos xa máis de 600.000 persoas por debaixo do limiar da pobreza. A señora Mato masca chicle. Pois 600.000 persoas por debaixo do limiar, sí, é o nivel desta conselleira, estar no pleno mascando chicle mentre se fala da pobreza e do desemprego. A cada un o seu. Quedanlle 13 minutos, proceda a cada un o seu. Pois 600.000 persoas por debaixo do limiar da pobreza. O Valedor do Pobo acaba de sacar un informe extraordinario precisamente sobre a problemática das persoas en fogar en Galiza. Non me extraña que o Partido Popular non quixese que este informe se debatise en pleno. Millor en comisión, a ver se pasa desapercibido, pero parece que tan desapercibido pasou que nin a conselleira do ramo se deu de conta deste problema. E temos tamén unha crise de coidado, que como se denomina nas sociedades avanzadas a problemática de como atender os cativos, as crianzas, os dependentes, os maiores. Ben, esa crise de cuidado que non ten outra resposta por parte do goberno máis que privatizar. Privatizar é ali onde hai negocio, entregarllo a empresas privadas, onde non hai negocio, directamente desmantelar eses recursos, desmantelar eses servizos. En todo caso, todo empeza a ser bastante coherente. Dicía o señor Feijóo estes días que Galiza